Vou ler dous textos de dous libros colectivos. O primeiro, publicado por Alvarellos en 2017, é un libro coral onde participan 90 autores, desde Marcial Valladares a Elena Villar Janeiro, son os textos, poesía ou relato, están todos relacionados co Pico Sacro. O libro está coordinado por Miro Villar e eu mesmo. Teño aquí un textiño que creo que identifica moito a miña escrita, por eso vou a ler. E di así: Seixos do Pico Sacro. Na noite outonal, dende o fondal non vexo tal, mais imagino o asexo dunha estrela entre a néboa. Friaxe buliciosa que coroa con solemne humidade o insigne cumio sacro do pico. Trasgos que non deixan de partillar, no ar. Entre os mestos nubeiros non se esgotan de entoar o seu intenso murmurar, na procura dunha moura que nesta noite de acesas luminarias ausculte a soidade venerando o lugar. Espírito moura, inimigo, mas sempre afable amigo, o teu halo de dourado avermellado contaxa o cume afortunado do teu místico engado. Feitizo que ergue con poderío o prazer de saber, mentres as follas trementes desexan danzar para no teu regazo rematar. Soidade ao escoitar o asubiar do vento, xélido esmorece e preserva a tan especial lugar. Mentres os seus moradores seguen a participar da manda de conservar para legar sen adulterar. Ara do fusco lusco, paraxe de deuses e feridos heroes. Morada de insignes persoeiros que no teu acolledor e inmortal regazo permanecen por sempre. Teodosio, Alisra, García Cordo, Lupa, Aire Sulla do Pico, San Iago. Continúan fiéis ao teu inmorredoiro legado. No cume, a coroa nebulosa esvaécese axiña, de súpeto os lóstregos iluminan a grande alcipreste. Nun remuíño de incontables visións, sobre seixos laios da auga, no seu precipitar, son a escala que entoan as mouras e mouros para se deslizar e no río Cantaruxeiro comenzar o seu centenario trobar. Moura, Mouro, as vosas inspiracións regresan á súa morada encantada. Dende o río namorado, o voso burato é un vieiro de seguridade para fuxir da tempestade e regresar ao cume da tranquilidade. A raíña espera ansiosa, mais imperturbable, como os seixos deste monte que lle pertencen, seixos que achegan seguranza na escuridade, mentres os devotos da noitebra agardan o intre de venerar para celebrar o triunfo das sombras sobre a claridade. No alborexar, o pingar segue a rular sobre o cuarzo espoliado. O miradoiro, por excelencia, espreguízase para saudar a inmensidade que o espírito moura recoñece como deseo, serras, vales, ríos e mares. Desexo de ollar dende a gran referencia, sólida e sempre fiable. Camiñar dun pobo no abrente outonal, un pobo de cultura e tradicións enraizadas nos pétreos eixos do Pico Sacro. Xentes que non renuncian á súa orixe e recoñecen nos seus antepasados unha ánima que mantén acesa a chama duns selos que nos comunican con ese halo do alén. Moruna Grei, deuses, raíñas, fontes e árbores centenarias, séquitos do aquén e o alén, que se mecen no barrelo e no cadaleito do ilicinio, nunha brincadeira entre a ficción e a realidade que mesmo perturba a uns seixos con poderes sen par. O segundo texto pertenece a Historias de Barbantia, un libro 2024, publicado en 2024 pola editorial Galaxia. É outro libro coral. Aquí somos 17 os autores e autoras, todos pertenecen á Asociación Cultural Barbantia e teñen unha relación moi próxima a esta zona, ao Barbanza. Ben, aquí pois
teño outro texto que creo que, igual que o anterior, o que está no libro do Pico, pois me identifica moi ben o que é a miña escrita. Este titúlase, o título é La varada de Sálvora, e comeza así: o misterio está nas profundidades oceánicas, nas mentes desacougadas e no imaginario soñado. É unha pequena introdución ao texto e agora comeza o texto en sí. O sangue das fantasmas mariñas, tal vez o roivén no empardecer da tardiña baixa, mesmo as vaguas de diversidade cromática nos rituais dos deuses. En xornadas pretéritas anunciaban con desesperación unha grande apocalipse no mar de Arousa. Atordada bóveda, crispación na entropía dun ar irado e colérico. De súpeto, unha extraordinaria dioiva emerxe rabiosa das correntes salgadas en comunión coa bóveda encrespada de negro fúnebre. A tronadora fala dos cons que anticipan funestos presaxios. Cons e laxes de loita constante, familia pétrea de voz roufeña que emerxe dende o mergullo das tebras profundas, onde as ondas insaciables nos conceden descanso na procura dunha liorta constante. Temporal con historia de seu, mas a súa capacidade destrutiva foi tan intensa que o propio Deus dos mares, no seu rol de axitador, nesta ocasión foi consciente de que o seu tridente provocara unha temible ondada que non cesaba. Monstros de choiva e vento instigan o alento. O pobo salvaxe da pequena illa de Sálvora invocou nun ritual improvisado e desesperado as 7 deusas, todas elas con poderes sobre as augas, un setestrelo de máxicos efectos para tentar calmar unha maroxía caótica, vagada decidida a engolir e mergullar aquel pequeno Edén. Tear sobre a capa acuosa unha manta bambeada polo avalo e levalo, nun vaivén de barrelo lunar, no rito ceremonial a invocación como única esperanza. Anfítete, a súa beleza abrolla dende o reverberar dos mares tranquilos, en absoluta calma para provocar un espectacular espectro de colorido que representa a súa imaxe. Edenia, espectral aureola de efervescencia mística, moras no equilibrio sostido dese soño real do xardín colectivo, sempre decorando as aurelas e ribeiras de correntes acuosas. Morgana, inspiración e suspiro sobre a ondada, danza dos paíños na maruxía con dominio sobre o valse e morredoiro das ondas. Maxina, tranquilidade e fantasía, de pouso e cerna na sabedoría popular. Musa, feiticeira de poderes exclusivos. Navia, remuíño de efervescencia desacougada, única e auténtica dona galaica das fontes. Selene, descendente dunha inspiración de Aboengo, sucesora directa dun sublime dual de titáns, formado por Hiperión e Tía. Xacia, incógnita eclética no Goio, sempre activa nos efluvios e doces caudais fluviais. O seu mergullo revitaliza eses remansos de tranquilidade e paz absorbente. Ánimas boas desta día fluvial, apouvigade este temporal. 7 deusas, 7 damas, 7 sereas ou 7 seres únicos no maxín colectivo intemporal, máis presentes na consciencia dun pobo ancestral, con fidelidade ás súas orixes, mesmo na nebulosidade das borraxeiras e das cinzas. A Zarracina continuaba nese enfrontamento caótico, o unido setestrelo provocaba as ondas finadas, porén non lograba frear a destrucción, un estrago masivo de dimensións extraordinarias. Mentres tanto, o provocador, o ser mergullado na divindade, observaba na distancia,
aínda que inquedo na contemplación de lea tan desigual. Era consciente de que o seu poder era o único con capacidade para frear e calmar o enfurecemento daquela envolvente de forzas centrípetas e centrífugas, causante dunha desorde por completo caótica. Dende os fondos abisais, emerxe cabalgando sobre carro de cerna e forcada de tres gallas, decidido a salvar da desaparición o pequeno enclave de Sálvora. Tamén contaba con aquel setestrelo de damas que acudiran no seu auxilio de forma desinteresada. Os mares, súditos noutras ocasións e obedientes para co seu Deus, nesta oportunidade amosaron o seu carácter irascible e absolutamente inestable. En similar actitude coa personalidade do seu amo, unha insubordinación absoluta contra o poder establecido. Nin o macizo carro, tampouco o tridente máxico, mesmo as múltiples personalidades e argucias de Neptuno lograron calmar o ataque das ondas en rebelión frontal co seu amo. Axiña o Deus cae derrotado e destronado, xace inconsciente sobre a branca area, mas as aguas abatidas pola imaxe do seu rei comezaron a tranquilizarse e a bambear aquel corpo nun proceso de máis a menos intensidade. Tamén o setestrelo, formado polas deusas das aguas e fertilidade da terra, dedicou todos os seus esforzos a recuperar o corpo exánime. Poder dun deus tripado por mar encoleizao. Ben, pois ata aquí. E se vos gusta, anímovos a que vos acerquedes aos meus libros e que sigades lendo historias deste tipo.